Boas, rapazada, eu son Celtia, artista compositora do grupo de música galego Celtia Irevire. Estou encantadísima da iniciativa das alumnas e alumnos do IES Milladoiro, este reto modo galego actívao. Paréceme importantísimo que recoñezades a nosa lingua, que a nosa identidade e a nosa cultura e tanto nos axuda a coñecernos a nos mesmas como expresar partes moi fondas da nosa alma e tecer comunidade. Vouvos a recitar un poema da poeta Luz Fandiño, que non sei se a coñecedes, pero foi unha poeta que loitou moito pola nosa lingua, a nosa cultura, foi unha guerreira e unha revolucionaria. Ela tivo que aprender a falar a nosa lingua no estranxeiro, na migración, porque antes nas escolas vouvos a recitar este poema. Lingua galega, lingua matria, lingua fermosa, lingua nosa. Lingua tantos anos secuestrada, ferida e rexeitada a paus nas escolas. Fracasaron os renegados, os imbéciles e acomplexados, pois botáchedes fondas e resistentes raíces nas nosas xentes, nos froitos do noso mar, no noso campo e en todo canto nel medra e florece. Eu recuperei talén dos nosos eidos, cando nas mestas soedades esmorecía. Lingua nosa, lingua miña.